Que tal, saudos? O novo edificio xudicial de Pontevedra estará rematado en abril do 2019. En cuestión de segundos ampliamos. Isto é Pontevedras 10. Comezamos. O presidente da Xunta confirmou hoxe en Pontevedra que o goberno galego entregará o novo edificio xudicial en abril do 2019, un espazo que conta cun investimento de 21 millóns de euros e que terá unha capacidade para 28 unidades xudiciais. O presidente da Xunta, o vicepresidente e o alcalde da cidade, entre outras autoridades, visitaron nesta xornada o novo edificio xudicial da Parda, un espazo que, tal e como confirmou nesta xornada Alberto Núñez Feijóo, estará listo para entregar a cidade de Pontevedra en abril do 2019. Por lo tanto, unha vez notificado a Xunta formalmente o compromiso, entendo que ninguén vai a fallar os cidadáns de Pontevedra e entregaremos este edificio o patrimonio dos cidadáns, a Administración de Xustiza, en definitiva, os galegos neste próximo primavera do ano 2019. Unha nova máis que positiva para a cidade e que valoraba deste xeito o alcalde Miguel Anxo Fernández Lores. Alégrome sempre que o presidente da Xunta ven a Pontevedra, pero se ven a ver a parte final dunha obra, pois moito máis, non? Porque quer dicir que hai execución de obra pública que é moi necesaria para todas as cidades e para Pontevedra tamén, non? Por lo tanto, eu agardo que se vayan cumplindo os prazos, independentemente de que o problema non vai ser un mes máis ou un mes menos, non? O importante é que temos xa resolto, teóricamente, eu creo que sí, os espacios para a Administración de Xustiza na capital da provincia por moitos anos, non? E iso é unha alegría. Un edificio que contará cunha superficie de 21.000 metros cadrados, contará con 28 unidades xudiciais e cun investimento por parte do goberno galego de 21 millóns de euros. A superficie xudicial en Pontevedra son 16.000 metros cuadrados. Unha vez que entregamos este edificio, chegaremos a máis de 37.000 metros cuadrados. Significa, por lo tanto, que temos espazo dabondo, espazo para crecer, espazo para dignificar o traballo da xustiza na cidade de Lérez e que estamos pois moi contentos de poder, lóxicamente, nesta legislatura finalizar o compromiso. Vostedes comprobarán que estamos ante un edificio arquitectónicamente lixeiro, ante un edificio que o que busca son espacios diáfanos, o que busca é falar co entorno do lugar onde se atopa, con 3 prazas públicas, máis unha praza interior do edificio. Estamos falando de unha estructura arquitectónica que nos gustaría pois que todos os edificios de Galicia, desde o punto de vista dos servicios públicos, se pareceran a este. Un edificio que contará con 2 obxectivos claros para a xustiza e para a cidade de Pontevedra. En primer lugar, era solventar un problema de hacinamento, un problema de falta de espazo, un problema de espazos dignos na Administración de Xustiza en Pontevedra, e o segundo problema, o segundo obxectivo, era deixar para as próximas décadas, se refería o alcalde a isto, para as próximas décadas unha infraestructura suficiente, axeitada, unha infraestructura digna, unha infraestructura na que nos sintamos orgullosos os que colaboramos na súa construción para deixar nas próximas décadas. Ambos os dous obxectivos se cumpren con este edificio de 21.000 metros cuadrados que se incorpora a través de unha pasarela de 40 metros as instalacións que están neste momento traballando os profesionais da xustiza. Con esta infraestructura, o presidente lembrou que serán 200 millóns de euros os que se destinen a Pontevedra nesta legislatura, falando do Gran Montecelo, o edificio de Benito Corval, a estación intermodal e a Ponte da Barca. Feijóo tamén quixo lembrar nesta xornada que quedarían pendentes varios asuntos que tratarán nas vindeiras semanas nunha reunión co alcalde da cidade. Hai outras obrigas e compromisos que temos coa cidade e coa súa corporación, a variante de Alba, o saneamento da ría, o pabillón da Ximnasia e a residencia de maiores, que tamén son proxectos comprometidos nesta legislatura e que están avanzando en función do grado de madurez de cada un deles. Terei ocasión de falalo co alcalde nas próximas semanas como está minuto resultado de cada un dos compromisos que temos coa cidade de Pontevedra. O presidente lembrou nesta xornada que esta obra do novo edificio xudicial da Parda forma parte do plan de infraestructuras xudiciais que con 100 millóns de euros se propuxo dotar as cidades galegas de edificios xudiciais modernos, funcionais e con equipamentos tecnolóxicos necesarios.
Dende Marea piden responsabilidades nesta xornada tanto o PSOE como o PP en relación ao traslado de Ence. O deputado Marcos Cal considera que ambos partidos deben de poñerse a buscar solucións co fin de liberar a ría da Pasteira, segundo dixeron nesta xornada, polas súas malas prácticas e por estar nunha prórroga ilegal. Dende Marea Galicia solicitaron esta mañá responsabilidade ao PSOE a nivel estatal co fin de que faga unha política máis proactiva co fin de buscar novas solucións para a retirada de Ence da ría de Pontevedra. O Partido Socialista está defendendo que hai unha vía judicial e, polo tanto, non pode actuar. Nos entendemos que a vía judicial pode favorecer a que saian novos elementos que nos poidan facilitar a retirada da fábrica, pero eso non quita que teña que haber unha acción política. Polo tanto, o que pedimos é unha maior implicación e unha maior proactividade por parte do PSOE para buscar solucións a que cumpra co que prometeu antes de... E non soamente o PSOE, senón que dende Marea tamén solicitaron ao PP de Feijóo que traballe co fin de buscar novas solucións nesta materia. Polo tanto, o Partido Popular, que tamén mantivo esa posición, que gañou as eleccións de 2012 con esa promesa, tamén lle pedimos que teña unha actitude colaborativa a hora de buscar fórmulas para sacar Ence da ría de Pontevedra. Mesmo a propia normativa da Xunta de Galicia, o POL, o Plan de Ordenación del Territorio, como DOT, as directrices de ordenación de territorio, impiden esa ubicación. Polo tanto, a Xunta de Galicia está incumplindo a normativa galega a hora de non favorecer ou non buscar fórmulas para sacar desa ubicación a fábrica de Ence. En relación ao anuncio do PSOE sobre a creación dunha mesa de negociación capitaneada polo goberno local, dende Marea consideran que non tería ningún sentido, que esta iniciativa debería levarse e ser dirixida polo goberno central, que é o que ten competencias nesta materia. O goberno de Pontevedra non é quen debe crear unha mesa para buscar solucións para o traslado da fábrica. Nos que entendemos é que non debe haber condicións previas, que Ence ten que sair da ría de Pontevedra, non ten que haber ningún tipo de cuestión previa como falar de traslado ou falar de outro tipo de posición. Teñense que sentar e buscar as distintas fórmulas, pero entendemos que non lle corresponde ao goberno local tomar esa iniciativa porque non é quen ten as competencias están no Estado. Dende Marea consideran que o Goberno Central non pode evitar as súas responsabilidades e debería de poñer fin a esta prórroga ilegal, dixeron. Consideran que o Goberno non pode esconder un erro político, non pode esconder, engadiron, anos de corrupción do Partido Popular. En relación coas empresas situadas na ría de Pontevedra, Ence e Nosa, dende Comisións Obreiras ofreceron esta mañá unha rolda de prensa onde dixeron claramente que dende este sindicato defenderán nos despachos e tamén nas rúas os postos de traballo destas dúas empresas. Dende Comisións Obreiras non comprenden nin comparten o posicionamento de moitos partidos sobre o posible traslado de Ence ou sobre o peche del Nosa na ría de Pontevedra. Dende estes sindicatos consideran que non se está pensando en absoluto nin nos traballadores nin nas súas familias. Comisións Obreiras queremos denunciar a actitude que teñen a ampla maioría dos partidos políticos que se poñen a falar e a dar alternativas sobre o futuro de Ence e o futuro del Nosa sin contar para nada cos traballadores nin con quenes representamos os traballadores. Respecto desta proposta que de novo salta a palestra é pretender distraer, eu creo que a atención, porque con respecto ao complexo, as empresas que están no complexo industrial de Lourizán, hai dúas alternativas, ou a continuidade onde están ou o seu peche. Por esta razón, dende este sindicato defenderán nos despachos e nas rúas os postos de traballo de Ence e del Nosa. Nos ante toda esta situación, evidentemente o que vamos a tratar de facer é disputar todos os espacios donde se este plantexando calquera alternativa á continuidade do complexo industrial de Lourizán. E o que vamos a facer é que sexa indo a Moncloa ou no Parlamento de Galicia ou onde se debata calquera alternativa de futuro, nós vamos a intentar estar ali. Dende Comisións Obreiras tamén criticaron que o delegado do Goberno en Galicia, Javier Losada, non lles dese resposta a unha entrevista pedida fai un mes. E tamén lamentaron os posicionamentos públicos de algúns mandatarios socialistas por dar por feito que será negativo o informe do Consello do Estado sobre a concesión dos terreos del Nosa.
A subida do prezo da luz obriga o Concello de Pontevedra a incrementar en 30.000 euros o seu orzamento para os colexios. Esa partida vai se incluir dentro dunha modificación de crédito de case 570.000 euros. Eses cartos, ademais de para pagar as facturas, servirán para facerlle fronte a outros gastos que dentro do Concello cualifican como necesarios para o bo funcionamento dos servizos. Son gastos necesarios para o normal funcionamento dos servicios. É dicir, son a gran maioría eso, é dicir, pois incrementaron as necesidades nas escolas ou as necesidades en deportes ou as necesidades en actividades culturales, etc. No, pois é isto fundamentalmente. Entón son eso, 570.000 euros. No caso das facturas da luz nos centros educativos, dende o goberno local explican que a electricidade subiu nun 35% no último ano, o que obrigou a incrementar a partida para pagar os recibos nun 10%. Ademais, nesa modificación de crédito que rolda os 570.000 euros, salienta a partida para deportes, que vai ser a máis cuantiosa. Dende o Concello xustificano no desdobre de eventos deportivos que este ano está acollendo a cidade. Vai recibir unha partida de 65.000 euros para encarar a recta final deste 2018. Tamén haberá un capítulo destinado a obras como actuacións de mantemento no recinto feiral e noutras dependencias municipais. A intención do goberno local é levar o asunto mañá á Comisión de Economía. As cidades intelixentes, saudables e amigables serán o fío condutor da terceira edición do Fórum Ries. A Casa das Campás e o Pazo da Cultura de Pontevedra son os escenarios elixidos polo Clúster da Saúde de Galicia para celebrar este evento entre os días 24 e 26 de outubro. A cita vai reunir a unhas 300 persoas. 300 persoas asistirán ao Fórum de Retos Internacionais do Ecosistema de Saúde, que terá lugar en Pontevedra durante os días 24, 25 e 26 de outubro. Un fórum que terá como temática principal, nesta ocasión, cidades intelixentes, saudables e amigables. Que o Ries? O Ries é un encontro interxeneracional e internacional que o que estamos buscando é abordar os retos, as oportunidades, todos os avances e todas as innovacións que hai que se están xenerando no ecosistema saúde que hai a nivel nacional e internacional, non só de Galicia, vale? Un fórum que ten varios obxectivos sobre a mesa. Outros obxectivos, pois, lóxicamente, crear alianzas estratégicas entre empresas, entidades públicas e privadas, ser o lugar de encontro de numerosos axentes moi activos dentro das entidades sanitarias e sociosanitarias. Tamén presentar os últimos avances e solucións para convertir as cidades en comunidades moito máis saludables, pero, pois, ver que medidas hai a nivel sanitario, a nivel de medio ambiente, a nivel tecnolóxico, ver o que está funcionando e dalo a conocer para que todas as cidades que queiran irse por esta nova tendencia pois o inclúan na súa xestión. As xornadas abriránse o día 24 na Casa das Campás cun acto de presentación de experiencias innovadoras de empresas de Pontevedra. O día 25 terán lugar no Pazo as ponencias, mesas redondas e presentacións de comunicacións. Destaca dentro do fórum a participación dun panel de expertos no que se dará a coñecer as experiencias urbanas de Pontevedra, Niza, Oporto, Tel Aviv ou Tallín. Espero de que el Cluster Salud de Galicia siempre busque... A Xunta de Galicia informa cada 6 meses a Unión Europea das actuacións que leva a cabo para conseguir o saneamento da ría de Pontevedra. O Goberno autonómico debe dar conta do que fai das súas previsións e en que estado se atopa cada un dos proxectos previstos. A Consellería de Medio Ambiente prevé licitar a obra do emisario submarino novo antes de finais de ano. A capacidade do albergue de peregrinos de Pontevedra aumenta máis do 25%. As instalacións pasan de ter 56 prazas a 70, que aínda non son suficientes para cubrir a demanda que rexistran polo auxe do camiño. Polo de momento non se plantexan facer máis incrementos.
A Deputación abre o prazo de solicitude para que os concellos da provincia de menos de 50.000 habitantes poidan optar ao programa de mellora de espazos públicos durante o exercicio de 2018. Con esta actuación búscase recuperar para o conxunto da cidadanía espazos de ocio, mellorando o acondicionamento de xardíns, parques e outras áreas públicas. Chegamos así ao remate deste Pontevedras desde hoxe. Segue a actualidade en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Ata mañá.